pois na estrada xa na A6 en Guitiriz, pois un kamikaze de frente que case nos cambia a vida. A serenidade que tuvo, como aguantou o autobús, e nós tamén porque non alarmamos nada. Puido ser unha auténtica traxedia, non? O coche pum, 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 por un lado para outro, parou, miramos unhas para as outras, estades ben, ti estás ben, Son dúas das cantareiras do grupo musical Malvela. Ían dentro do microbús que bateu contra un kamikaze bébedo na A6 en Guitiriz. Salváronse por un milagre oficiado polo chofer. Este outro accidente aconteceu na vía rápida que vai de Sanxenxo ao Grove. Causouno unha familia de xabarís que irrompeu na vía. Non houbo danos persoais, pero morreron 6 porcos bravos e 6 coches quedaron estragados. Boas tardes, martes 11 de novembro, benvidos ao Galicia Noticias. Esta mañá produciuse un incendio complicado de extinguir nunha madeireira de Porto do Son. O lume orixinouse na tubaxe de aspiración do aserradoiro e inmediatamente se propagou ata o outro lado da fábrica nunha moega de serraduras. Ninguén quedou ferido, pero supuxo traballo arreo para 2 dotacións de bombeiros e o GES de Noia. Temos que facer unha extracción do serrín controlada. Por encima é unha máquina que non é un acumulador de serrín, sino que era un filtro polo que pasaban despois de corte pasa por aí o serrín para mandar a outra tolva, entón complícasenos porque ten uns filtros que foi o que ardeu, con uns tubaxes que ocupan toda a tolva e hai que ir agora retirando un a un porque ainda temos puntos quentes e lume en algún deles. Os veciños do barrio coruñés dos Rosales cortaron o tráfico esta mañá durante 15 minutos cun obxectivo, exixir máis seguridade viaria. A zona está limitada a 30 km/h, pero eles aseguran que moitos coches circulan pola zona a velocidades excesivas, poñendo en perigo os peóns. Por iso piden máis control e máis medidas de seguridade e tamén concienciación por parte dos condutores que a diario circulan por este barrio. Hai pasos de cebra que non están moi ben, o sea, que non se ve ben. Por eso, máis aínda, hai que respetar os límites. Hai moitos nenos que non queren ir sós ao cole precisamente porque se poñen no paso de peóns e moitos coches non paran, vale? Hai un pouco de civismo para todos, non só para os condutores, para os peóns tamén, que non nos tiremos aí porque sabemos que hai zonas que non se ve ben. Os que tamén din estar desesperados, pero neste caso por unha fochanca, son os usuarios da estrada de Xoane, en Ferrol. Hai 4 meses que se formou e obrigou a cortar a vía pola que se accede a unha trintena de casas. Os afectados piden que se solucione canto antes. Estamos a 11 de novembro, día do San Martiño, e iso en Ourense é sinónimo de magostos. A de hoxe é unha xornada festiva na cidade das Burgas, coas castañas, o chourizo e a música como protagonistas. Familias e amigos xúntanse arredor do lume para celebrar unha das datas do outono marcadas no calendario e que, sen dúbida, conta cunha gran tradición entre os ourensáns. Xuntas a xente do pueblo, estamos todos aquí unidos, e, bueno, despois, máis tarde ven unha charanga, a xente baila, divírtese e pasa ben. Nós levamos vindo ao Magosto de Castro de Vieiro e llamar Magostos toda a vida, desde cativos. Porque nos juntamos todos da parroquia, veciños e os que non son veciños, entonces é como unha reunión familiar. Primeira parada do Galicia Noticias na Coruña. Os veciños do barrio dos Rosales decidiron cortar o tráfico durante 15 minutos esta mañá para sensibilizar aos condutores da importancia de respetar o límite máximo de 30 km/h. Na zona denuncian que moitos coches circulan a velocidades excesivas e que poñen en risco os peóns. Non máis atropellos, nos Rosales, son a 30. É a petición compartida dos veciños deste barrio residencial da Coruña. O Rosais é zona 30. Os coches non deberían ir a máis velocidade, pero os que viven aquí denuncian que non é así, que moitos condutores corren de máis e, en consecuencia, poñen en perigo os que van a pé. Hai moitos nenos que non queren ir sós ao cole precisamente porque se poñen no paso de peóns e moitos coches non paran, vale? Hai un pouco de civismo para todos, non só para os condutores, para os peóns tamén, que non nos tiremos aí porque sabemos que hai zonas que non se ve ben.
hai pasos de cebra que non están moi ben, o sea, que non se ve ben. Por eso, máis aínda, hai que respetar os límites. Hai varios colexios na zona e a unha das horas de maior movemento de familias e de estudantes o inicio das clases desde a Asociación de Veciños apoiados por outras organizacións deportivas e sociais deste barrio cortaron literalmente o tráfico. Co permiso e o acompañamento da policía local, nos Rosais buscan chamar a atención dos condutores para que baixen o pé do acelerador e estean máis atentos aos peóns. E concienciar aos conductores de que vayan a 30 ou a menos e respeten sobre todo los pasos de peatones. También hacemos llamamiento a los ciclistas que pasan por los pasos de cebra irregularmente y a los peatones que tengan más cuidado. O exceso de velocidade nos Rosais preocupa porque xa houbo varios atropelos e incidentes de tráfico. Estábamos aquí, atropellaron aquí un carrito de un bebé. Estaba aquí a ambulancia ás 9 da mañán. Sí, isto é habitual. O peche do tráfico nos Rosais non afectou a moitos coches porque uns metros antes do peche había opción de desviarse por unha rúa alternativa. O corte na glorieta da rúa Manuel Azaña durou uns 15 minutos e foi sobre todo unha chamada de atención dos veciños que insisten en que non respetar os límites de velocidade ao volante pon en perigo a todo o barrio. En Ferrol, na parroquia de Santa Mariña, din estar desesperados por mor dunha fochanca que obrigou a pechar unha estrada dende hai algo máis de 4 meses. Reyes. Sí, unha situación que amola sobre todo os veciños dunha trintena de casas que hai nesta estrada porque din que desde comezos do verán por aquí xa non se pode circular, nin teñen acceso tampouco os camións do bután, os taxis ou as ambulancias, así que para exixir que arranxen canto antes este socavón, o que decidiron foi cortar a estrada principal de aquí de Xoane, que é a que se ve ao fondo, e comezaron onte e así van seguir ata o 5 de decembro, que é ata cando teñen permiso, entre a 1:30 e as 2 da tarde. Con todo, desde o Concello informáronos de que mañá mesmo comezarán aquí as obras. Desesperados e incomunicados, así din estar os veciños deste vial, o Camiño do Sarxento. Tengo que coger un taxi abajo, arriba, la compra, el butano. Si quiero salir me tiene que venir a buscar un amigo, eso, pues tengo que desplazarme para arriba, para abajo. Es muy complicado esto. El butano tuvo que venir mi hijo el otro día a buscármelo. O sea, no, estamos incomunicados total. Si vengo con una compra, pues tengo que coger y los taxistas me traen hasta aquí y me la llevan a casa. Contan que levan así desde comezos do verán, que foi cando se formou esta fochanca de grandes dimensións. Reventou unha tubería, caeu todo o muro por aí abaixo. E tamén unha bodega, que hai en ese patio había unha bodega. Tenía todo inundado de agua, de barro, de todo. En los escombros, todo para afuera. Esto lleva así 4 meses y 10 días con hoy. Lo que no puede ser es esto, ¿sabes? Pero la tubería del gas está aquí debajo, en este trocito aquí, y no, en este trozo. Y no se les ocurre otra cosa que meternos sacos de cemento. Pero aquí no hacen nada. Vienen, miran, vienen, pero nada. Mesmo contan que neste tempo xa hai que dar conta de danos persoais. Venía corriendo, habían puesto el cemento con un plástico negro que sobresalía medio metro, se enroscó con el viento, tropecé ahí, caí y no me maté de milagro. Fartos da situación, para facerse escoitar, decidiron cortar a estrada principal de Xoane durante media hora todos os días. De 1:30 a 2 cortaremos el tráfico aí. Decidimos que, mentras non se poida circular polo camiño, camiñando e poidan subir os coches, non vamos a parar de manifestarnos. Desde o Concello de Ferrol informáronnos de que está previsto que este mércores comecen as obras. A Garda Civil de Tráfico controla esta semana o transporte escolar en Galicia, que tanto conductores como vehículos e acompañantes dos nenos cumpran cos requisitos que teñen que cumprir. Nuria Castro. Axentes da Dirección Xeral de Tráfico verifican un a un cada un dos autobuses, destes autobuses que traen ata aquí, ata este colexio Rosalía de Castro de Estramundi en Padrón aos alumnos e alumnas. Forman parte da campaña de control que se desprega durante esta semana para verificar que o transporte escolar en Galicia cumpre estrictamente con todas as normas. É unha campaña especialmente importante no noso país porque contamos con 3.000
2.800 liñas de transporte escolar en todos os niveis educativos que dan servizo a máis de 90.000 alumnos e alumnas de toda Galicia. Os axentes van a controlar numerosos aspectos tanto dos vehículos como dos propios conductores, dos choferes destes autobuses. Son controis sobre todo de tipo administrativo que en caso de detectar algún incumprimento, algún problema, podería derivar nunha denuncia, nunha sanción, todo co obxectivo de garantir a seguridade dos nosos nenos e nenas no transporte escolar. Miramos que o vehículo, tanto a empresa teñen o título habilitante para poder facer este tipo de transporte e despois, por exemplo, que o vehículo cumpla as condicións técnicas e teña os mecanismos de seguridade que está obrigado a ter. Que tanto a entrada e a salida se encontra en boas condicións e, que a acompañante ou a persoa responsable que vai a bordo que tamén ten os conhecimentos para poder facilitar esta maniobra. Sí, tiene que ser así, ¿no? Los BNN son primero. Hay que llevar los seguros, cinturón y todo. Todos tenemos que tener la documentación correcta al final y todo para garantizar la seguridad y demás. Ha sido bastante rápido, más de lo esperado, así que, nada, a seguir la ruta. De milagre, din que están vivas as cantareiras e o resto do equipo de Malvela que viaxaban no microbús co que bateu un condutor kamikaze e bébedo onte en Guitiriz. O condutor, un mozo menor de 30 anos, superou a taxa considerada como delito penal de alcohol en sangue. Hola, días, aquí estamos de novo. Benvidas e ben vivas. As compoñentes de Malvela aínda se beliscan pola sorte que tiveron cando un kamikaze se cruzou co microbús en que volvían despois dun concerto en Mondoñedo preto de 20 persoas do equipo. Un mozo entrou na A6 en sentido contrario á altura de Guitiriz e só a pericia do condutor evitou unha traxedia. Eso foi a serenidade que tuvo, como aguantou o autobús. E nós tamén porque non alarmamos nada, íbamos de verdade a outros accidentes, ao mellor gritan ou tal, pero nós non. Sobre a 1 da mañá, na estrada xa na A6 en Guitiriz, un kamikaze de frente que case nos cambia a vida e puido ser unha auténtica traxedia, non? Así que a vida pasa nun segundo de ser absoluta felicidade a truncarse, non? Pensas que vas a... ahora xa acabamos non sei onde, porque, claro, aquel impacto tan grande, e o coche movéndose, balanceándose, e nos dun lado para outro, dixemos, ai, Dios mío, xa non salimos de aquí. 3 delas tiveron que ser trasladadas ao Hospital de Lugo polas feridas, pero todas quedaron co susto e mazaduras en todo o corpo. Eu xa non me queixaba de nada por medo a que me deixaran no hospital, porque pasei un medo tan grande. Ademais, cando hubo un momento que vin o coche en 2 rodas, porque cando foi o impacto, vimos que o coche iba así. E dixen, nada, daqui non nos salvamos, non sabía o que había ao lado, se era terraplén, si que era, pero un medo horroroso, horroroso. A mí me querían deixar ali un día, en observación pola nariz, que pensaron que romper os huesos da nariz. Entonces, despois dice, parece ser que, claro, que son las venas, por eso sangraba tanto pola nariz. As cantareiras, que levan toda unha vida xuntas, deran un concerto no Festival Breasons que estivo a piques de rematar en traxedia por un conductor que superou e moito a taxa de alcohol en sangue considerada delito penal. Agradecidas polo que puido ter sido, as Malvela fan por enriba de todo un chamamento á sensatez ao volante. A Garda Civil desartellou unha organización criminal dedicada ao tráfico de drogas. Nela detivo 6 persoas e incautouse de gran cantidade de marihuana. Todo saltou coa detección de consumos eléctricos irregulares procedentes de 2 naves industriais nos concellos de Oroso e Opino, preto de Santiago. Dentro atoparon máis de 1.500 plantas de cannabis sativa, mentres que en domicilios da organización deron con máis de 13 kilos de marihuana seca. A operación dirixiuna ao xulgado de instrucción de Arzúa e executouna o equipo Roca da Garda Civil de Santiago en colaboración coa Garda Civil do posto de Sigüeiro. Os detidos son 2 veciños de Negreira, outros 2 de Cambados, un de Ames e outro de Vilagarcía. Os axentes tamén se incautaron de 29.000 euros en efectivo e 4 vehículos.
Un incendio orixinado esta mañá nunha madeireira de Porto do Son desprazou dúas dotacións de bombeiros, o GES de Noia, a Garda Civil e a Policía Local. O lume orixinouse na tubaxe de aspiración do aserradoiro e inmediatamente se propagou ata o outro lado da fábrica. Traballo exhaustivo, perigoso e complicado dos bombeiros de Boiro e Ribeira que durante toda a mañá non cesaron en extinguir o lume que se orixinou na tubaxe de aspiración do aserradoiro desta madeireira e que se propagou con rapidez ata a moega de serraduras. Foron os propios operarios da fábrica os primeiros que controlaron o lume. O operario que estaba ali veu que había un fume, que o fume que se transmitía polo que é o conducto da aspiración, co cal xa a partir de aí atenderon ese fume, pero na parte de atrás o limador xa detectou que nos silos había lume verdadeiro, xa non era só o fume, co cal foi no momento en que a xente da fábrica moi rápido actuou e procurou en principio controlar o incendio que podía ser máis grave. A chamada nos indicaban que estaba ardendo unha tolva do que era Serrín, un incendio que é bastante técnico e perigoso porque poden crearse atmósferas explosivas. Temos que facer unha extracción do serrín controlada. Por encima é unha máquina que non é un acumulador de serrín, sino que era un filtro polo que pasaban despois de corte pasa por aí o serrín para mandar a outra tolva, entón complícasenos porque ten uns filtros que foi o que ardeu, con uns tubaxes que ocupan toda a tolva e hai que ir agora retirando un a un porque ainda temos puntos quentes e lume en algún deles. Por iso precisase tempo e colaboración. O que sí que é certo que temos unha colaboración total por parte dos traballadores, donos da empresa, están traballando codo con nós, dándonos información, están facendo labores que solamente eles poden facer porque conocen moi ben a máquina. Non houve danos nada persoais, que é o máis importante, e despois temos experiencia de outras empresas de madeira que nas mesmas situacións foi moito máis grave e produciu un incendio considerable, digamos. Toca agora facer máis polo miúdo a avaliación total dos danos. Contra o mediodía os bombeiros conseguiron finalmente baleirar de serraduras a moega e controlar por completo o lume. En Lugo investigan as causas dun incendio que destruiu por completo unha vivenda. A rápida intervención dos bombeiros impediu que as lapas se propagasen ás casas lindeiras. Esta casa da rúa Camiño de Sisulla acabou arrasada polas lapas nun voraz incendio que causou alarma entre a veciñanza das casas lindeiras. Con moito nervio, xa vos imaginareis. Porque eu vi o lume, cada vez vía máis encendido e entonces digo, ai Dios mío, que vai pasar para dentro. O susto, claro, que é bo, a unha llamarada de 3 metros, polo menos. Todo por aí víase todo llamas. Non ves ali, é unha pasada. Os dous estaban nas súas casas cando empezou a arder a do medio, que é a que a separa. Eu estaba na casa, vendo a tele, entón eu non me enterei de nada. Avisoume, dice, oye, que estás dentro da casa. Dice, ala. E salimos para fora e depois viñeron os bombeiros e a policía e todo. A casa estaba baleira no momento dos feitos e quedou totalmente arrasada. Está totalmente queu, o techo queu todo. Cristales, vai todo abaixo. Claro, o meu é todo, ten 3 placas, é todo de masa, e iso non. A daí é todo madeira, a placa de abaixo é de madeira, arriba de tablilla. A súa casa librou das lapas, pero tamén sufriu danos. Que aquel lado da esquina aí arriba, eu teño un furado grande. Tomaron os bombeiros rompendo lousas e todo. Claro. Nunha intervención que comezou a primeira hora da tarde e que se prolongou durante varias horas. Pois tuveron ben tempo, polo menos hasta, eu que sei, hasta as 7:30, cerca das 8, despois ás 9 volveron a vir para revisar a ver se había fuego e botaron auga outra vez. A Policía Nacional investiga a causa do incendio. A Garda Civil investiga o fatal accidente no que perdeu a vida un octoxenario de Sober. Foi o seu fillo quen atopou o corpo do pai na mina de agua que suministra a parroquia, ao ver que o home non chegaba á casa. É un lugar de moi difícil acceso, polo que a propia patrulla da Garda Civil en todo o terreo tivo que achegar as sanitarios á zona. O equipo só puido certificar finalmente a morte do ancián. As primeiras centolas da temporada adornan as prazas e mercados de Galicia este martes. Din que a calidade é insuperable.
Ainda as hai máis grandes. Nós cocémola ayer para mirar, estaba bastante ben. Já probaste? Hombre, claro, hai que probar. O produto excelente, calidad mellor imposible. Moi boa este ano a centola. Na Praza de Bastos de Santiago as primeiras centolas da temporada véndense a 25 euros o quilo, pero non foi o prezo máis alto. Noutros mercados, como en Pontevedra, andaron xa polos 30. O precio anda, eu penso que 2-3 euros para o primeiro día, en diferencia que este ano 2 ou 3 euros máis caras que o ano pasado, a 25 euros. O ano pasado andaba sobre 20, 22, a ver, sube un pouquiño, sí, pero tampouco asequible. Tras un arranque de campaña con menos capturas que o ano pasado, salvo no Grove, onde a frota volveu con máis de 4 toneladas de crustáceo, as praceiras agardan que co paso dos días aumenta a cantidade de centola nas lonxas. A cantidade, pois mira, os barcos dixeron, uns colleron bastante e outros non deron con ela, non colleron nada. Pero bueno, non vin tampouco a cantidade onte en Ribeira, ainda vin bastante. Esperemos a ver co tempo si calma un pouco e aparece. Augura unha fin de semana de moitas vendas. No sábado que ven, predecimos que se vai a vender bastante, todos os anos se vende bastante. Non tanta como o día de Navidad, de Nochebuena, pero casi. Os 2 primeiros fin de semana é cando máis se vende. E despois empeza cas cenas de Navidad e tal, entón xa é todo seguido. E é que a centola e os primeiros percebes da Guiño traen aviso de que quedan son as semanas pro Nadal. Está a 50 euros. Polo mal tempo vai un pouquiño máis caro que habitualmente. Unha nova borrasca está a atravesar Galicia este martes. Hai forte vento e chuvia en terra e a situación é tamén complicada no mar. Demetrio, contanos. Complicada, notas ao longo desta mesma mañá. Por exemplo, agora en Lira, onde empeza a soprar con moita forza o vento, tamén está a chover refachos de vento que superaron xa en algúns puntos de Galicia os 110 km por hora. Un aviso laranxa que se estende pola costa de Pontevedra, parte da de Coruña, e aviso amarelo tamén en parte do interior por chuvias intensas. Unha situación que se repetirá tamén na xornada de mañá. Así de bravos estaban o mar e o vento na costa de Santa María de Oia ás 10:30 da mañá. Movíanse sinais e coches. A previsión é que o vento puidese achegarse entre 70, 80 e mesmo 100 kilómetros. Nalgúns puntos de Galicia, para Braio dos peregrinos, a previsión de onda era de máis de 5 metros de altura. Yeah, it's wonderful, it's great. But the most important is the Camino. The very beautiful scene and the fantastic scene. Na Guarda están menos contentos, a escuma volveu a algunhas zonas do porto, a lonxa permanece baleira e as ondas aínda non saltan sobre o faro, pero a frota non saiu. A lonxa permanece baleira e a previsión é que non saian en toda a semana. Nadie, hoy no salió nada porque está así el mar un poco revuelto, entonces los barcos nada. Aquí en La Guardia, con el mar que tenemos con este puerto, así con estos vientos de sur, es casi impracticable, ¿no? Esta semana también va a correr mal, para la otra a ver si nos deja ir un poco al mar. A ver, estamos esperando al tiempo que se nos ponga un poco de... Da frota baionesa saíron 5 barcos que trouxeron 95 kilos de centola e algo de peixe, que se vendeu moi ben. Ás 12 xa non había case nada en lonxa, só as encargas. A previsión é que non saian mañá. Esta tarde e mañá espéranse grandes bateadas de auga, sobre todo no litoral atlántico. Pues sobre 5 o 6 barquitos que salieron en la centolla, lo que viene siendo la red, que también cogen algo de pescadito, y luego salieron algunos barcos a la almeja. Pontevedra. Un temporal intenso que vai continuar durante a próxima madrugada, con máis vento, sobre todo en puntos da costa da Coruña. É certo que tende a remitir ao longo do mércores, rebaixándose o nivel de aviso, pero temos que estar con moita precaución, xa que as chuvias seguirán sendo unha constante en moitas áreas da metade occidental da comunidade. Os vindeiros días non mellorará, agárdanse 40 litros en 12 horas e algúns ballóns. Hoxe 11 de novembro, día de San Martiño, é o patrón do Ourense. Por iso, moitos aproveitan esta xornada festiva para celebrar os magostos. Alba Pazos.
Hai festas que son moito máis que diversión, son tradición, encontro interxeracional e convivio coa familia, as amizades e a veciñanza. Todo isto e máis é o que significan os magostos pros ourensáns e as ourensás. Unha celebración que se transmite de avós e avoas a netos e que xira en torno ao lume purificador co que se honraba as colleitas e que ten como protagonista a castaña, o chourizo e o viño novo. Estamos no San Martiño, chegou o día. Ourense cheira a castañas e chourizos asados, son os agardados magostos. É como unha reunión familiar, pasámoslo pipa, vale, se chove. Esperemos que non. Malia que chova van seguir. Igual, a troula igual. Magosto é imprescindible as castañas e despois un bo churrasco, unha boa panceta e uns chourizos. Tocoume cociñar aquí un pouco para 300 e algo personas, un poquinho de carne de cerdo, chourizo criollo, e que veñan todos a comer e disfruten do día. Principal, vir a pasalo ben, aquí en boa compañía, de viño non se pode falar, pero xa é un día moi importante porque temos o costume de probar o viño novo o día do San Martiño. Xa escoitaron os que saben o magosto de compartir ao redor do lume purificador un xantar moi do país, unhas castañas asadas e crear comunidade. E xuntarnos todos xuntos, música, castañas, o licor que non nos falte, e pasar o día da mellor maneira. Xuntas a xente do pueblo, estamos todos aquí unidos, a xente baila, divírtese e paso ben. A tradición dos magostos pasa de xeración en xeración, desfrutan novos e vellos. Daquelas asábanse unhas castañas, bueno, sabía un chouriciño da casa e tal, asábase no lume, metíase nun pau e dábaselle voltas, e bueno, era o que había daquelas. Pero a esencia gardouse. Sí, eso sempre se foi guardando. Vamos vindo ao Magosto de Castro de Vero e llamar magostos toda a vida, desde cativos, cos amigos, coa familia, que ao final é o que levamos. É unha ocasión especial para así xuntarte cos teus amigos, ca familia e pois pasar así un momento de desconexión. Isto é unha tradición que vende moitos anos. Non nos gustaría que morrera. Hai que seguir para diante con isto. Outra cita ineludible nesta xornada é a Feira do San Martiño de Teo, pero a edición deste ano está sendo algo descafeinada porque non hai feira a cabalar. A Feira de San Martiño estrea este ano o recoñecemento como Festa de Interese Turístico de Galicia, pero está sendo a edición máis descafeinada. Polo mal tempo, pero sobre todo pola ausencia da feira a cabalar. Desde primeira hora os comerciantes xa percibían menor afluencia. A estas horas fijo que xa tiñamos vendido algún pau desos dos que temos para vender. Este ano falta a xente os cabalos, sí. É bastante menos, porque, bueno, a feira esta, normalmente o que mete a xente é o dos cabalos. Entonces, bueno, pois virá xente ao mellor seguramente comer o pulpo, ver algo de maquinaria ao mellor e tal, e co día que está, casi o dudo aínda. Sin os animales, perde moito a festa. Aquí a esta hora xa había xente para comer, hasta ahora, hasta unha da tarde non vai haber nadie para comer. É algo hai de afectar, que é iso ou non. As restriccións sanitarias para evitar o contagio da dermatose nodular impiden a presenza de cabalos e o mercado de gando. A imaxe da Carballeira de Francos baleira é descorazonadora, porque a feira cabalar era un dos principais atractivos da festa. Home, claro que se bota moito falta aquí aos cabalos, isto ahora é dá pena mirar isto. Viñemos por ver os cabalos, pero non hai. Temos afición aos cabalos porque tamén tivemos cabalos, nos fomos, e por iso vimos. Vimos todos os anos, o que pasa que este ano dixéronnos que non había cabalos. Íbamos agora cas nenas ali, pero ante as adversidades sempre hai quen tira de humor para facerlle fronte. E, por suposto, da gastronomía como alternativa. Bebimos igual, comemos o pulpo e punto. Bueno, hai pulpo, vendo pulpo. A ver se veñen buscar as castañas este ano, polo menos mira que boas son. Xa que non hai cabalos que veñan a polas. Home, claro, que veñan polas castañas, estamos no tempo delas, mas comer unhas noces tamén, que estamos no tempo delas. A medida que avanzou a mañá o ambiente foise animando e as casetas do polvo empezaron a encherse de comensais. Haberá durante toda a xornada actuacións musicais, obradoiros e monicreques pros cativos, mostra de artesanía local e de maquinaria agrícola. Imos xa con ese accidente na vía rápida que vai de Sanxenxo ao Grove. Unha familia de Xabarís provocou unha colisión en cadea na que resultaron danados media dúcia de coches. 1, 2, 3 e así ata 5. Suponse que unha familia completo, a nai coas crías. Impresiona ver os ciscados no asfalto, pero impresiona máis aínda atopalos de fronte. Cando me din cuenta, tiña 5 jabalís no medio da carretera, non tiña por onde pasar. O me din cuenta estaba encima deles.
Saltaron airbags, defensa, capó, a porta, o cristal. Rubén foi o primeiro, estragou a furgoneta de traballo, pero detrás del foron caendo outros condutores, tal cal fichas de dominó. 5 coches máis, polo menos. Cando vimos o jabalí non nos deu tempo a nada, nos pasamos todo por riba, desfixemos o coche por debaixo, estaban tirados todos na carretera. O máis medo que tiña que non sabía se eran animales, se eran personas, que era o que había ali tirado. É un problema recorrente neste treito da vía que vai de Sanxenxo Grove á altura de Noalla. A mesma vía rápida, un poquinho antes de Sanxenxo, tuvemos outro accidente tamén con outros 2 bichos, eses sí que os collemos nós. O vallado todo cae de alambrado para que non crucen os animales, está moi deteriorado, pero moi deteriorado, porque leva 20 anos ou máis de que esa vía rápida feita. Entonces, pouco a pouco, foixe cortando e non puxeron remendadas, un trozo aquí, outro trozo acolá, e os jabalís, principalmente, onde está o cementerio de Noalla, que é a principal salida deles, aí cruzan para baixo e depois van ao largo da carretera. De feito, a historia puido repetirse só unha hora despois do primeiro sinistro. Chovía bastante, xa era de noite, e sí que vin como unha sombra. Entón, sí que paramos todos os coches, que íbamos bastantes en fila, cerca dese sitio. Están preocupados, pero tamén fartos. É un punto complicado, porque non hai luz, non se ve. A iluminación di que é porque lle molesta os animales, porque lle molesta os paxaros, porque lle molesta tal. Eu, agora mesmo, esa vía rápida, como están cruzando os jabalís, tanto nesa vía rápida como no vao, porque ti ves polo vao, moito que está o límite de velocidade 90 e tal, pero non veñas a 90, porque se ves a 90, como se che cruce un bicho deses, como se cruzan a menudo, porque é que é a menudo, non? A presenza de xabaril no contorno da Lanzada é cada vez máis habitual e tamén máis perigosa. É como bater contra o muro. Un veciño de Vigo teme que a súa vivenda acabe derrubándose a causa das obras de demolición do edificio lindeiro. Xa denunciou a situación en distintos organismos, pero os traballos continúan, segundo el, sen control nin seguridade. Dende o Concello de Vigo, din que as obras si contan coa licencia necesaria. Este é o estado no que quedou o soto da casa na que Joaquín Abreu vive coa súa avoa no centro de Vigo. Segundo explica, a pá escavadora que traballa na demolición do edificio colindante derrubou parte da parede e o teito do soto. Han entrado con maquinaria pesada y han derrumbado el sótano directamente. O sótano da túa casa? A sótano da miña casa sin tener ni proyecto ni licencia sobre él. De hecho, se lo especifica el ayuntamiento que debería... De hecho, la obra de la licencia que tiene es del año 2018. Se ha intentado saber si esa licencia estaba vigente, si no estaba vigente. Desde o Concello confirman que a empresa constructora conta coa licencia para realizar os traballos. Familiares de Joaquín aclaran este punto. Tiene licencia de derribo, pero posteriormente a esa licencia es cuando hay una orden judicial por un juez, una sentencia judicial que dice que tiene que demoler el bajo también, y eso es de lo que no hay licencia, y eso es lo que le llevamos reclamando desde el día 31 al ayuntamiento. As obras comezaron en outubro, desde entón di que vive un pesadelo e que teme danos máis graves na súa vida. Y ahora estamos viendo cómo están intentando derribar mi vivienda para sacarme de aquí, nada más que para sacarme de aquí. Vale. Es la única intención. Y ahora vendrá el ayuntamiento a decirme que me tengo que ir de aquí, por cuestiones de seguridad. Tamén protestan os veciños do outro edificio colindante afectados pola obra. Pero si aquí llegaron, sacaban las vigas para que se desplomara todo. Entonces el ruido era ensordecedor, tiembla la casa, tiembla todo, y yo llevo aquí 15 días desesperado, pero bueno, como todos. A empresa constructora que está a levar a cabo a demolición non quiso facer declaracións. A familia de Isaura Vázquez, a octoxenaria desaparecida a comezos do verán en Lugo, leva xa 4 meses sen ter rastro ningún do seu paradoiro. Nas últimas semanas volveron a buscar os cans de rastrexo da policía especializados na localización de restos humanos, pero desta volta tampouco tiveron éxito nas súas pescudas. Isaura Vázquez, de 85 anos, desapareceu en Lugo o pasado 8 de xullo hai xa máis de 4 meses. Fora vista por última vez na contorna da Avenida da Coruña, onde incluso fora captada polas cámaras de seguridade de algún negocio. Pero dende entón non se soubo máis nada dela, male os esforzos para atopala, tanto por parte da súa familia como por parte das forzas de seguridade e da cidadanía luguesa. Nas últimas semanas, os cans da policía especializados en localizar restos humanos volveron rastrexar as aforas da cidade, pero o paradoiro da octoxenaria segue a ser un misterio.
Mirouse varias veces con cans a zona de Meilán, a zona do que era a Carrefour, a zona do Paseo do Miño, Paseo do Rato, a zona de Fontos Ranchos, os estradios toda a cidade. Entonces están facendo unha cercanía para conseguir os sitios onde poder estar ela. Desde aquela, desde as 7:30, 8 da tarde que saliu da frontería, non sabe nada, nin a viu, nin as cámaras poderon retractala, miran as cámaras de exteriores, fora da ciudad, polos polígonos, as cámaras de tráfico, da policía local, nada, non se viu por ninguna cámara delas. A familia de Isaura fixera un chamamento para que os donos das parcelas en Glificar limpasen a maleza, algo que en gran medida tivo efecto en moitos dos soares que agora están rozados. Ademais, os parentes contaron en todo momento co apoio da veciñanza para axudar a dar coa muller desaparecida. Fixemos chamamento para que todas as persoas que tuveran unha finca, que levaran tempo sen ir, ou un chalé que estuvera así cerrado, que por lo menos que o visitaran varias veces. E volvemos a fazer o chamamento para que o revisen. Sabe, esas fincas que ten unha así que vai unha vez ao mes, pois revisala ben. Hubo fincas que xa se desbrozaron ao chamamento noso. E, bueno, agradecer a toda esta xente, bueno, que se está volcando con nós. Dun 1,40 m de estatura e de 40 kg de peso, Isaura padece Alzheimer e precisa medicarse para a diabetes. Ata aquí chegou o tempo do Galicia Noticias. Continúen coa Galega porque chega xa Marta de Arriba co Telexornal. Moitas grazas, como sempre, pola súa compañía. Que pasen unha moi boa tarde.